E contanos, Jorge, ti que tes unha produción tan vasta e que grande parte dela é de autoedición, que consello lle darías a aquela persoa que nos este agora mesmo vendo e que non saiba por onde tirar e non quera adentrarse de momento no que son as grandes editoriais? Que podería facer para autopublicarse? Ben, bueno, eu penso que é unha opción axeitada, debido a que os tempos tampouco axudan pois a buscar outros cauces, outras canles para publicar. Entón, pois é unha opción pois o mellor para ir introducíndose xa non no mundo literario, pois senón pois na satisfacción que é pois liberarse dun manuscrito, porque en parte moitas das persoas que escribimos o que buscamos precisamente é pois liberarnos do peso de todo o traballo que facemos. Entón, bueno, hoxe en día, gracias ás novas tecnoloxías, hai moitas webs que facilitan a labor da autoedición debido a que a impresión láser pois abaratou os custes, pois é moi asequible, porque digamos que faise a impresión pois baixo demanda. O problema, baixo demanda, bueno, refírome a que ti podes conseguir un único exemplar dun propio libro teu. Unha vez que tú envías os arquivos para que estes negocios, estas editoras boten o libro a andar, pois eles encárganse de maquetalo e de enviarche os exemplar, non? Porque, bueno, tamén se trata de mercar o teu propio libro, pero, bueno, eles fan unha labor de taller, digamos, e ti, pois tes a posibilidade, pois, de mercar os teus propios libros traballados a nivel de imprenta. É unha satisfacción moi grande, sobre todo os primeiros libros que publicas, pois, cando ves o resultado e cando ves que os podes palpar físicamente e que os podes ter en formato tangible. Agora, hai unha contra, que para min, no meu caso, dada a miña personalidade, é un pouquiño importante, un hándicap, que é pois a distribución deses libros. Porque tú, no momento en que fas a autoedición, tú tens que saber que tens que responsabilizarte deses libros que tú mercas e que tens que distribuílos pois polas librerías que tú consideres. Entón, ese é o traballo, digamos, máis penoso, porque unha persoa soa non pode facer, pois, digamos, que o traballo dunha distribuidora, non? Entón, bueno, pois, digamos que a nivel persoal e de satisfacción persoal, pois é moi doado, non é excesivamente caro, porque o precio de custo pois máis ou menos é como un libro normal, o sea que se tú escribes unha obra de ficción de 100 e pico páxinas, pois sabes que unha imprenta digital podeche enviar o seu correspondente ISBN polo prezo de calquera outro libro, non é nada caro. Pero, bueno, pois o problema que te podes topar pois é precisamente eso. É imposible concibir, polo menos no caso persoal que eu vivín, que xa teño varias publicacións autoeditadas, é imposible concibir pois unha profesionalización dese xeito, non? Pois ou eres un excelente promotor contigo mesmo, cousa que moita da xente que escribimos non nos somos, ou pois digamos que a autoedición é un recurso pois anecdótico e de satisfacción persoal, non? Moitísimas gracias polos teus comentarios e deixamoste nesta asignatura de libros e que teñas moita sorte cos teus futuros proxectos. Gracias.